Saúdos, como están? Non é nada novo que o Goberno local e os sindicatos do Concello non se entenden, pero onte deuse un novo paso nas súas malas relacións. As centrais levantáronse da mesa de negociación despois de seren informadas dos novos recortes que se van a aplicar o ano que ven no capítulo de persoal o abeiro do plan de axuste, que os representantes dos traballadores entenden que non son necesarias novas medidas de aforro no eido local despois de que o Goberno de Madrid impuxera as súas propias, tales como a supresión da paga extra de Nadal para os funcionarios ou a ampliación da súa xornada laboral. Así as cousas, os sindicatos xa anuncian que haberá concentracións cada xoves ás portas do Pazo de Raxoi e tamén un paro de 2 horas o próximo día 20. Desmotivación, enfado e indignación é o que din sentir os traballadores do Concello despois da mesa de negociación celebrada onte no Pazo de Raxoi, en a que deixaron plantada a concelleira de persoal. Fixérono ca intención de lle trasladar directamente ao alcalde as súas reclamacións, pero a resposta de Ángel Currás foi a mesma que a de Amelia González. Os dous rexeitaron a suspensión dos recortes no capítulo de persoal que o plan de axuste prevé para o 2013 e que, segundo os sindicatos, non son necesarios despois de que o Goberno central impuxera medidas de aforro como a supresión da paga extra dos funcionarios. Evidentemente, todas estas medidas de aforro, que son adicionais e que non estaban previstas cando o plan de axuste, deberían trasladarse ao plan de axuste e minorar, de alguma maneira, a repercusión que esas previsións tiñan sobre as condicións de traballo do personal municipal. E isto foi o que trasladamos ao alcalde na entrevista. Os sindicatos lembran que nos últimos anos os traballadores do Concello sufriron unha perda de poder adquisitivo do 20%, perda que se compensaba con tempo libre e fondos de acción social. Agora, o Goberno do PP prevé recortar eses fondos en máis de 650.000 euros, o que se traducirá en menos partidas para incentivos por xubilación, formación ou productividade. Todo iso, din as centrais, súmase á maior carga de traballo que veñen soportando os empregados municipais. Que nos últimos 10 anos, o cadro de personal do Concello de Santiago viso reducido por mor da aplicación da taxa de reposición de efectivos e unhas 150 plazas nos últimos anos. Hai que decir tamén que o orzamento non sufreu unha reducción proporcional a estas 150 plazas que se reduciron de personal, o cal que decir que se están a xestionar os servicios públicos con 150 persoas menos, traballando bastantes máis horas e cobrando bastante menos. Ademais, os sindicatos non dan por vos os datos económicos que lles ven presentando o Goberno local. En ese sentido, lembran que o plan de axuste de Raxoi aprobouse ocultando un superávit de 6 millóns de euros nas arcas municipais. Por iso, o venres as centrais reuniránse ca concelleira de Facenda para reclamar información sobre o estado das contas públicas. Os representantes dos traballadores asegúranse los únicos no Concello que sofren os recortes. Un plan de axuste que hai que indicar que sigue as liñas marcadas polo anterior alcalde Conde Roa, que así o había manifestado, que o acoso e derribo de todos aqueles dereitos dos traballadores do Concello de Santiago. Así as cousas, os sindicatos non sentarán de novo a mesa de negociación e retomarán as concentracións de protesta cada xoves ás portas do Pazo de Raxoi. Pro 20 de decembro convocarán un paro parcial de 12 do mediodía a 2 da tarde. Ademais, as centrais ameazan con facer públicos algúns exemplos da falsa austeridade que din que practica o Goberno do PP. Pois despois da explicación dos sindicatos, chegaban as da concelleira de persoal. Amelia González asegurou que o Goberno local ten que cumprir estritamente o plan de axuste á marxe das medidas complementarias de aforro que poña en marcha o Executivo de Madrid. Nese sentido, a edil lembra que foi o Goberno de Mariano Rajoy o que lle deu o visto bo definitivo ao plan de axuste municipal. Aínda non saíran os sindicatos da sala de prensa de Raxoi e xa entraba a concelleira de persoal para dar a súa versión do acontecido onte na mesa de negociación. Amelia González foi moi crítica coa actitude dos sindicatos que explicou se opuxeron a todas as modificacións do convenio colectivo que veñen obrigadas dende Madrid. Unha delas refírese á xornada laboral dos traballadores públicos que debe ser agora de 37 horas e media semanais. Amelia González lamentou que os sindicatos rexeitaran a súa proposta ao respecto. O horario dos traballadores municipais ao que marca o Estado pois foi a reducción, fixade o que vos vou dicir, a reducción do tempo que eles utilizan para sair a tomar café. A media hora de descanso de todos os días se queda reducida para eles tiñan 30 minutos, eles propoñen ou propuxeron que se reducira
en 10 minutos, o seña que teñan 20 minutos para tomar café, e con eso cumplimos. E a todo isto voten en contra. En canto ás medidas relacionadas co plan de axuste, a concelleira de Persoal explicou que o Concello está obrigado a reducir en máis de 650.000 euros o Fondo Social, que inclúe cuestións como a formación, a produtividade ou os incentivos por xubilación. Amelia González rexeita o argumento sindical de que ese recorte se pode obviar despois de que o Goberno Central decidira eliminar a paga extra de Nadal dos funcionarios. Segundo o edil, son aforros distintos. Son medidas que se adoptaron desde o Goberno Central e desde ali, precisamente, desde o Ministerio de Facenda, foi desde onde se aprobou o plan de axuste deste Concello e de outros. O plan é o que é, e que temos que cumplilo é indiscutible, co cual eu espero que eles, de algún xeito, comprendan a situación a que está obrigado o Concello de Santiago e, lamentablemente, eu non teño outra cosa máis que decir que, lamentablemente, pois teremos que proceder a eses recortes nesas aplicacións orzamentarias. Amelia González cualifica de lamentable que os sindicatos anuncien movilizacións. A concelleira entende que os traballadores do Concello de Santiago están a protestar por perder privilexios como as axudas para a compra de lentes que, di, non son entendibles nos tempos que corren. Pois miramos agora cara ao Hostal dos Reis Católicos, onde tamén se vive unha xornada de preocupación tras anunciarse onte un ERE na rede de paradores. O expediente supera o despedimento de 85 dos máis de 400 traballadores da cadea en Galicia e a modificación dos contratos de outros 120 empregados. É certo que o establecemento de Santiago non será o máis perxudicado porque a empresa pública xa anunciou a clausura dos paradores de Verín e Ferrol e pechas temporais nos de Monforte, Santo Estevo, Vilalba e Tui. Pero ese non é consolo para os traballadores do hostal. Estímase que no Hostal dos Reis Católicos podería haber 20 despidos, unha cifra que os sindicatos consideran injustificada e que o Parador Compostelán é un dos máis rendibles e tamén dos máis prestixiosos a nivel internacional, ata o feito de convertirse en todo un emblema da rede. Ademais, o establecemento está sobrelevando a situación económica e mantén cifras moi importantes de ocupación. En turismo estranxeiro, mesmo se están a superar os datos do ano pasado. O ERE de paradores afectará en Galicia máis de 200 traballadores, o 47% do total. No conxunto de España haberá preto de 650 despidos. Cambiamos radicalmente de rexistro para lles falar agora de asuntos moito máis agradables. O primeiro deles levanos ata Alameda, onde esta mesma tarde quedaba inaugurada a pista de xeo, da que poderemos desfrutar ata o 3 de febreiro. O alcalde Ángel Currás non quixo faltar a cita, aínda que, iso sí, cos patíns non se atreveu de momento. A pista quedou inaugurada cunha tarde de portas abertas, na que dúcias de persoas puideron desfrutar de balde das instalacións. Como lles vimos contando, a pista ten unha superficie de xeo de 500 metros cadrados, o que a converte na segunda máis grande de Galicia, despois dado Coliseum da Coruña. E ademais, o dobre de superficie das instalacións que desfrutamos no Nadal pasado. Deste xeito, o Concello agarda que se chegue aos 30.000 usuarios e que se eviten as longas colas que se formaron ano pasado na Quintana. Ademais, a pista trae numerosas melloras, uns patins máis cómodos, moitos máis andadores que o ano pasado e, sobre todo, unha cafetería, da que seguro que desfrutan máis os pais que os cativos. A pista de xeo estará aberta, como dicía, ata o 3 de febreiro. Polas mañás estará reservada para escolares. A entrada xeral, por case unha hora de patinaxe, patins incluídos, custará 7,5 euros. A entrada sin límite de tempo sae por 10 euros cos patins. Pois a pista de xeo volve a Santiago por Nadal, e do Nadal tamén se falaba moito esta mañá no Pazo de Raxoi. Primeiro, porque na Xunta de Goberno adxudicouse o contrato da iluminación decorativa para as festas. Dela vais encargar a empresa Iluminaciones Sumia, que cobrará preto de 36.000 euros. É un orzamento sensiblemente inferior ao danos anteriores, aínda que o Goberno local asegura que a iluminación será mellor que nunca. A Xunta de Goberno adxudicoulle esta mañá á empresa Iluminaciones Sumia o contrato da iluminación pública de Nadal. Finalmente, adornar as rúas de Compostela para as próximas festas custará preto de 36.000 euros, 18.000 euros menos do que o Concello tiña previsto. Ademais, o orzamento é 16.000 euros menor que o de 2011 e prácticamente a metade do de 2010. E iso, que salienta o concelleiro Francisco Noia, son moitas as melloras con respecto á iluminación do ano pasado. A verdade é que vedes que son 72 arcos a maiores, dos cales 21, como habíamos falado, irán ás parroquias do rural,
pero que ademais hai, bueno, todas esas mellores que vedes aí, non? E hai que destacar, por exemplo, que as árbores van ser de 20 metros, cando no pliego poñíanse de, bueno, de polo menos 12 metros, e aparte vai haber unha a maiores, que nunca houbo, que vai estar na Praza da Quintana. Por riba diso, este ano tamén se inclúe unha oferta, nesta oferta como mellora, inclúese a iluminación do Concello, polo cal, bueno, pois son uns cartos que o Concello se aforra porque xa va incluído como mellora, entón, bueno, pois benvido sea, non? Aínda que está previsto que a iluminación se acenda o próximo 21 de decembro, o Goberno local tratará de adiantar os prazos 2 ou 3 días. O concelleiro Francisco Noia aproveitou para agradecer a iniciativa dos comerciantes de Conxo, que financiarán a iluminación das principais rúas do barrio, e dun grupo de comerciantes e hostaleiros que farán o propio nas prazas de Troia, San Martiño Pinario, San Miguel e Porta da Pena. Nos dous casos, a decoración quedará instalada nesta mesma semana. Pois hoxe tamén se presentaron dous concursos que convoca o Concello de cara ao Nadal. Un deles é novidade deste ano. Trátase do primeiro concurso de cartas de Reis que organiza a Concellaría de Promoción Lingüística e que está dirixido a nenos de educación infantil e primaria. O que teñen que facer os cativos é escribirlles a Melchor, Gaspar e Baltasar unha carta en galego na que, ademais dos seus xoguetes, pidan un desexo para a nosa lingua. Para recollelas, o Goberno local instalará uns buzóns nos colexios e tamén no Concello. As mellores cartas recibirán distintos agasallos. O obxectivo da iniciativa non é outro que o de promover o uso do galego. Un concurso que ten por finalidade a sensibilización das familias sobre as vantaxes que o ensino da lingua galega ofrece aos máis pequenos, así como aumento da presencia do idioma nos primeiros tramos de educación e nas actividades de lecer. E outro concurso que se presentaba hoxe é o de Beléns e a ambientación de Nadal, que vai pola súa segunda edición e pro que se abriu hoxe mesmo o prazo de inscripción. No caso dos Beléns, haberá dúas categorías. A individual poderase presentar calquera compostelán e na colectiva poden inscribirse colexios, asociacións e todo tipo de institucións. Os premios pros gañadores serán vales de compra no Centro Comercial Compostela. En canto ao concurso de ambientación de Nadal, poderánse inscribir hostaleiros, pero tamén, e isto é novo, comerciantes da cidade. Este ano, ademais de hostelería, de establecimientos hosteleiros, como foi ano pasado, que sabedes que ano pasado ganou o hostal e quedou de segundo Quinta da Auga e tivo mención especial Hotel Carrís, pois este ano hai ademais a posibilidade de que participen comercios. Co cal esperamos tamén que se involucren neste concurso os comerciantes, adornen os seus escaparates, moitos delos a fixeron, polo que eu vin polas rúas, pero bueno, esperamos que isto sea tamén un revulsivo para participar. Imoslles falar agora do portal das asociacións, unha iniciativa que a Concellería de Benestar Social lle quere axudar as entidades sociais de Compostela. O novo instrumento daralles a estes colectivos visibilidade, publicidade e asesoramento. Era unha demanda das entidades sociais de Compostela e un compromiso adquirido pola Concelleira de Benestar Social. O Departamento de Paula Prado está a traballar na creación dun portal das asociacións que estará integrado na web municipal Compostela Integra. O seu deseño corre a cargo da empresa Xestión Social, que ten concebido un portal que lle dará ás asociacións unha maior visibilidade, publicidade e tamén asesoramento. Para esta terceira función tamén será habilitado un despacho na Casa das Asociacións de Benestar Social de Salgueiriños. O servizo de asesoría empezará a funcionar o día 13. O portal terá un directorio de asociacións e unha axenda na que os colectivos sociais poderán informar das súas actividades ou das novas que lles afecten. Polo de agora son 4 as entidades que amosaron o seu desexo de participar neste proxecto, pero a empresa Xestión Social segue mantendo contactos con outras moitas para que se sumen á iniciativa. E antes de repasar a nosa axenda cultural, facémoslles unha suxestión que une gastronomía e arte, e que no coñecido restaurante El Estanco pódese visitar dende onte unha exposición de pinturas de Constantino Cuesta Ibáñez. Constantino Cuesta Ibáñez é médico no Centro de Saúde de Sigüeiro, pero tamén leva anos adicándose á pintura. A exposición que se pode ver en El Estanco leva por título Comer e Beber e reúne unha serie de cadros que non poderían ser máis acaídos por espazo no que se expoñen o restaurante El Estanco. As obras caracterízanse polo expresionismo con matices cubistas e refliten os homes en diferentes situacións do ser e do estar. Un colorido particular e unhas interpretacións moi persoais farán que máis dun se sorprenda ao analizar estas pinturas, ás veces críticas e ás veces divertidas. A exposición pódese visitar de martes a domingo en horario de 11:30 da mañá a 4 da tarde e de 7:30 da tarde a 11:30 da noite.
E a esta suxestión engádanlles estas outras que poden ver na nosa axenda cultural. Da man de Meteo Galicia coñecemos agora as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fonte fría activa atravesará mañá Galicia deixando ceos cubertos e chuvias generalizadas. As temperaturas subirán e os ventos serán moderados do sur. No venres amenceremos cos ceos moi anubrados e con precipitacións febles que xa pola tarde estarán máis localizadas na metade norte. O vento soprará do sur pola mañá e do nordés pola tarde. As temperaturas non experimentarán cambios significativos con lixeiros ascensos das mínimas. Durante o sábado Galicia comeza a quedar baixo influencia anticiclónica. Así os ceos alternarán nubes e claros pola mañá e estarán máis despexados pola tarde. O vento soprará do nordés moderado no litoral e frouxo no resto e as temperaturas baixarán. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias frecuentes e moderadas, sobre todo pola tarde. O vento será moderado do sur polo día e frouxo do sudoeste pola noite. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Pro venres agárdanse ceos anubrados con chuvias febles e intermitentes. O vento soprará frouxo do sudoeste pola mañá e de dirección variable no resto da xornada. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios significativos. Os ceos alternarán nubes e claros no sábado, estando máis despexados pola tarde. O vento soprará frouxo do nordés durante toda a xornada e as temperaturas manteránse sen cambios. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo. Quedan agora cunhas felicitacións de cumpleanos e regresamos nun minuto co preguntoiro. Non se movan.